días, damos vos a benvida ao noso telexornal. Nesta emisión, achegaremoslle as últimas novas e acontecementos que están a incidir na actualidade do noso mundo. Ao longo deste informativo falaremos de Luisa Villalta, a quen se dedican as letras galegas deste ano. Tamén recomendaremos un libro, xogaremos a un xogo popular e conversaremos con Camila Bosa. Imos comezar cunha boa noticia. A comunidade galega rende homenaxe a unha das súas figuras máis destacadas, Luisa Villalta Gómez, escritora, filóloga e violinista cuxo legado segue brillando no corazón de Galicia. Que nos conta sobre esta autora, Clara? Pois ben, Luisa Villalta Gómez, nada na cidade da Coruña o 15 de xullo de 1957, foi moito máis que unha filóloga, escritora e violinista. A súa vida e obra compoñen un capítulo fundamental na rica historia cultural de Galicia. Unha traxectoria marcada pola paixón e pola dedicación, Luisa Villalta deixou unha pegada indeleble que segue resoando na actualidade. Aínda que a súa prematura morte, o 6 de marzo de 2004, por menixite, deixou un baleiro no seo da cultura galega, o seu legado pervive grazas á súa obra, recordándonos a forte sinfonía que xorde cando mesturamos palabras e música. Agora damos paso a Inés e Aitor, que nos contarán un pouco máis da súa traxectoria. Bos días, compañeiros. Bos días. Bos días. Bueno, con respecto á súa traxectoria profesional, por un lado, Villalta Gómez estudou no Colexio Xosefina en la Travesía Canido. Tamén licenciouse en Filoloxía Hispánica e Filoloxía Galego-Portuguesa na Universidade de Santiago de Compostela. Por outra banda, no eido musical, destacou como violinista e formou parte da Orquestra de Santiago de Compostela e da Nova Orquestra de Galicia, entre outras formacións de cámara galegas. Ademais do seu traballo na música, Villalta Gómez exerceu como pedagoga impartindo clases en diversas institucións como o IES Canido, o IES Xosé Neira Vilas ou o IES Isaac Díaz Pardo. Ademais, desenvolveu unha intensa actividade cultural ofrecendo seminarios, recitais de poesía e conferencias e colaborando en publicación de obras como Man Común, A Nosa Terra ou Festa da Palabra Silenciada, entre outras. Sobre a súa presenza na prensa e na música, que nos dis, Clara? A súa presenza na prensa e na música tamén deixou unha pegada. Licenciada en violín, fundou nos anos 80 o grupo folclórico Escarnio. No eido da prensa, todos aqueles artículos que publicou en A Nosa Terra entre 2002 e 2004 foron recompilados no libro da columna, publicado en 2005, mostrando o seu compromiso pola difusión da cultura galega. A continuación, faremos unhas referencias a algunhas das súas obras. En primeiro lugar, Música Reservada, un poemario composto no ano 1991 que, segundo a súa autora, é unha obra que nace dunha experiencia musical que busca o lume da palabra para entender o seu corpo. A continuación, imos recitar un fragmento do poemario En Concreto, que foi publicado en 2004 e foi galardonado co Premio Espiral de Poesía e o Premio da Crítica en 2005. Se o principio foi a palabra, antes dela foi o son, e despois o entendimento e transmisión da súa melodía. Eis a música, que brota como o río da existencia. É a palabra, que interpreta o seu ritmo como unha danza ritual arredor do lume da intelixencia. Eis a poesía palabra melódica. Isto é poesía, un ruido provocado, non ornamento, arabesco, para as pontas dos dedos, innecesarios encaixes, para a alma dormir, ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper, provocación de boca con fame, isto. E a fame adormece, ou reclama, fronte á rutina, o rito da palabra, tensa a pel do mundo, un tambor que desperta. A pel estremécese porque recoñece a morte, que baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste. Por último, queremos mencionar As chaves do tempo, un texto publicado por Promocións Galegas no ano 2001. Nel, o amor, o medo, a traizón, a censura son algúns dos temas principais. Villalta Gómez fai referencia a unhas chaves que soamente serven para abrir, pero nunca para pechar. Mais concretamente, serven para abrir o futuro da lingua e para defender a diversidade sexual e o empoderamento das mulleres, entre outros motivos. Así comeza As chaves do tempo. Silencio me chaman, porque neste tempo en que vivo non se me escoita.
Ademais, Luisa Villalta conta cunha ampla selección de obras de distintos xéneros. Na poesía destacan as obras xa mencionadas, pero ademais ten outras, como Conxuro, publicado en 2003, ou Modulación de Orfeo, publicada en 2002, que son obras sobresaíntes da poesía galega. Tamén experimentou co teatro, Concerto para un home só, publicado en 1989, e O representante, publicado en 1990, son algunhas das súas obras teatrais máis relevantes. En canto á narrativa, destacan obras como Teoría de xogos, publicado en 1997, e As chaves do tempo, publicado en 2001. Esta autora tamén publicou ensaios como O Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral, publicado en 1992, e Outro lado da música, a poesía, relación entre ambas partes na historia da literatura galega. Por último, a autora publicou soamente unha traducción, titulada Manifesto por un novo teatro, de Pierpaolo Pasolini. Por último, esta autora conta con numerosas homenaxes. Efectivamente, Catalina. Luisa Villalta conta con prestixiosas homenaxes grazas á súa carreira profesional e á súa importancia na literatura galega. Algunhas destas homenaxes son a creación do Premio Luisa Villalta pola Deputación da Coruña ou o documental Luisa Villalta, Pasión e Compromiso. Continuamos coa cultura cunha reseña literaria que nos trae Úrsula. Este libro chamase A Lagoa das Nenas Mudas e está escrito por Fina Casal de Rei. A Mina é unha nena nixeriana que migra a Galicia coa súa nai. Cando comeza o cole, coñece Io, unha nena que fala moi pouco. E a Mina tampouco sabe falar galego. Io tradúcelle a Mina as cousas que din os profesores a través de debuxos. A profesora de inglés, Sara, contalles as súas aventuras en África, que Io tamén lle traduce. Un día, Io desaparece e todos comezan a buscala. A Mina mira os debuxos que Io lle regalara e descubre que unha das casas a coñecía e vai buscala a esa casa abandonada. Io refuxiarase alí porque estaba triste. Ao final, as dúas amigas volven ás súas casas. Este libro gustoume moito porque fala dun tema moi interesante, que é o racismo. A algunhas persoas podelle axudar a superar este prexuízo e por eso está moi ben o libro. Os xogos populares son unha parte moi importante da nosa cultura. Por iso, imos aprender como se xoga a un deles con Xiana. A chave é un xogo popular galego que consiste en lanzar un discos planos denominados pesos sobre unha peza metálica chamada chave, que está colocada a certa distancia. O obxectivo é petar cos pellos na chave o maior número de veces posible. Pódese xogar en parellas ou en grupo. Neste informativo tamén contamos con Camila Bosa, unha actriz galega que participou en series como Serra Moura, Matalobos ou Hospital Central. Tamén se dedica ao teatro e a súa última obra é As 8 da tarde cando morren as nais. Bo día, Camila. Bo día. Que levou a ser actriz? Pois, mira, miña nai era actriz, pero non por iso eu desexei ser actriz ata moi tarde, porque eu fixen Historia da Arte e cando xa estaba na carreira, en cuarto de carreira ou así, empecé a facer teatro universitario e dinme conta que sí, que estaba, non sei, totalmente chamada para ser actriz. E que é o que máis te gusta de ser actriz? O que máis me gusta é pois que temos a posibilidade de facer moitas cousas, de vivir moitas realidades ou polo menos achegarnos a elas. Cada personaxe abreche un mundo e tes que estar moi aberto para entender a ese personaxe. Falando de personaxes, cal foi o papel que máis te gustou? Por sorte moitos, pero acabas de nomear unha obra teatral que fixen en 2022, é As 8 da tarde cando morren as nais, e ali tiña unha personaxe moi... a min gustoume moito facela, porque era unha personaxe moi marcada, moi visceral, e moi física tamén. Gustei moito de facela. Xa vimos que traballaches en diferentes series, películas e obras de teatro. Que prefires? Series, películas, obras de teatro? Vouche dicir unha cousa, o que prefiro un actor en xeral é traballar. E logo están os medios, está claro, e cada un é moi diferente. Pero todos son maravillosos. Diríache que o teatro é moi exixente, porque o audiovisual permite
cortar, volver a empezar. O teatro, unha vez que saes a dalo todo, non se pode cortar, e todo o que ocorra nese momento vai ser único e efímero. O audiovisual permite, pois iso, xogar máis pois coa técnica, cos planos, digamos que sí que podes ter un colchón, digamos, para equivocarte ou volver a empezar. Camila foi premiada con varios premios, entre eles 2 Mestre Mateo. Nalgún momento pensaches que ias chegar a ter o recoñecemento que tes hoxe en día e que ias compartir escena con moitos actores famosos de Galicia? Eu creo que para min superou todas as miñas expectativas, porque cando un empeza non sabe... Pois, primeiramente, cando un decide ser actor e aínda non traballaches a nivel profesional, costache moito dicir son actriz, porque é como, ai, Dios mío, non fixen nada, e dende logo estou moi agradecida da sorte que tiven, por exemplo, en participar en unha serie como Mareas Vivas, onde traballei con xente que agora son famosísimos, como Luis Tosar, Luis Taera, Carlos Blanco, moita máis xente, Miguel de Lira, bueno, en fin. Así que sí, nunca pensei, pois non, nunca pensei, as expectativas sempre foron máis humildes, así que moi agradecida, espero que veñan máis sorpresas na miña vida profesional. Ademais do seu papel como actriz, tamén te vimos como reporteira nun programa de televisión de Galicia. Certo. Foi fácil ese cambio de sector? Que si eso foi cambiar de sector? Home, a ver, neste caso que era Mundo Verbena, que era un programa sobre as verbenas, o director, que era Jorge Coira, non era tanto ser simplemente unha persoa unha reporteira, quería que tamén puxésemos algo de actor, non? Unha entrevista especial. Tiñamos que argallar uns sketch, por exemplo, eu me acordo que fixera un sobre... Fixeime que casi todas as cantantes das orquestas levaban botas brancas. Entón eu montei toda unha historia e, bueno, era bastante payasa. Así que sí que dende logo é facer de reporteira, pero cun toque de actriz tamén. Axudouche o de ser actriz? Sí, dende logo. Eso axúdache para moitas cousas, para facer entrevistas, para facer presentacións de galas. Unha vez que formase a facer cousas diante do público, é certo que é moito máis fácil. Pese a que tes un galego perfecto, non eres galega. Como remata unha colombiana falando en galego? Bueno, moitas gracias polo galego perfecto, eu creo que aínda non o teño, pero como acabo? Pois mira, eu nací en Bogotá, pero con 8 anos meus pais separáronse e acabei vivindo en Madrid con miña nai, que é a que era galega, meu pai era colombiano. Vivín ata os 21 anos en Madrid e despois vim para aquí. Que pasou? O que che dicía, empecé a facer teatro universitario en galego, e se queres actuar, pois tens que saber falar. E aparte, bueno, eu tiña moita necesidade de aprender a falar o que se falaba en Galicia, que é o galego. Empecé a formarme e sí que é certo que a motivación de se quería actuar e se quería traballar onde eu quería traballar, que era nas series da televisión de Galicia ou nas películas, esforceime moitísimo por acadar un nivel de galego que me permitise traballar, pois, digamos que o mesmo nivel da xente de aquí. Costoume, pero eu creo que valeu a pena sempre, paga a pena. Foi fácil ese proceso? Pois mira, foi paulatino, pero sí, eu creo que unha vez que ti isto está todo na cabeza, sabes? Empezas a non xulgarte, porque claro, ao principio metes a pata, e o galego ten unha dificultade que sobre todo é a dicción, non? Ten tantas vogais e tanta... E, bueno, un montón de cousas máis, de vocabulario, de pronomes que eu metía de feito desastroso, pero unha vez que te relaxas e que tamén a xente te di está moi ben que aprendas, pois empezas sobre todo a falar, tens que empezar a soltarte. E unha vez que empezas a falar e a ter conversas na túa vida, pois empezas a ter máis confianza. Co paso dos anos, os rapaces falan menos en galego. Entón, que mensaxe darías a eles? Pois a mensaxe é que temos a sorte de ter unha lingua propia,
que eso tamén conleva unha maneira de expresarse, de emocións, de cultura, e que eso enriquece. Perder unha lingua é empobrecerse, é perder vocabulario, perder expresións, iso forma parte da nosa vida. Cando actúas, ti abres unha porta non só a unha personaxe, digamos que fai esa personaxe, senón que sinte como se expresa. Todo iso é enriquecer, que para mí o contrario é empobrecerte, pero tamén en todas as linguas, porque están dicindo que agora estamos reducindo moito a nosa linguaxe, non? Que creo que hai xeracións que utilizaban, imagínate, 500 palabras, pois agora creo que se está reducindo a 150. Entón, iso é bastante triste, porque temos palabras para todo, para cores, para sentimentos, para, non sei, para miles de cousas, entón non as perdamos. Moitas grazas, Camila. A ti, a vos. Pois ata aquí chega a nosa emisión no día de hoxe. Esperamos vervos na próxima e que teñades moi bo día.